Sintonía fica ca bola para, como cada xoves aquí no Contraataque, falar sobre a actualidade do noso fútbol máis modesto con Anxo Tato e Antón Vieites. Hola Anxo, que tal? Boas noites. Que tal, Toni? Boas noites. Hola Antón, que tal? Boas noites. Boa noite, Toni, que tal? Eu que sempre sigo escrupulosamente o guión, creo que hoxe deberíamos empezar pola quinela. Habría que darlle unha volta ao guión, pero non sei por que non está a quinela en primeiro lugar, que estou moi intrigado polo que pasou, sobre todo polo que fixen, que acertei eu na quinela da pasada semana, Hai que deixar o mellor para o final sempre, Toni. Vale. Non é por menospreciar o noso convidado, que tamén é espectacular, pero o éxito do Contraataque na quiniela ten que agardar ata o final. Bueno, pois a ver, sí, estou intrigado, a ver que pasou. Con quen imos falar hoxe? Porque creo que merece un oco aquí, evidentemente, porque o seu equipo vai afrontar un partido que é histórico e é importante, non? Porque afronta, e dependendo de si mesmo, a opción de volver á terceira división. Así é, ademais, logo de apadriñar durante toda a tempada neste fica coa bola do Contraataque o alcume da tortilla mecánica para o Betanzos de cara a derradeira xornada na preferente, pois tocaba hoxe falar con Noé López, co adestrador do cadro betanceiro, que esta fin de semana, como ti dicías, ten todo na súa man para viaxar a Rianxo e volver co ascenso a terceira no peto 9 tempadas despois. Noé López, que tal? Boas noites. Hola, que tal? Boas noites, rapaces. Aquí apadriñaron moito a tortilla mecánica, pero este ano ainda non aprobei, non houbo que me invitara, A ver se co ascenso do Betanzos se alguén deste programa se anima a convidar. No, se ao final dase ese ascenso ansiados, que bueno, vai a ser un partido difícil en Rianxo, non vai haber problema por unha ou polas tortillas que sexa, non? Solo tenes que acercarvos a Betanzos e ocúpome eu diso. Non é que importante, non? 9 anos despois, decía Anxo, 9 anos despois, un club histórico, un pobo como Betanzos, ante unha oportunidade dese calibre, e que son moitos anos para este club, non? Sí, a ver, eu creo que eu fai 4 anos que estou no Betanzos. Cando chego incluso estábamos en primeira regional, un club histórico que a maior parte da súa historia sempre disputou a terceira división, incluso con algún playoff tamén xogado para ascender a segunda B. E bueno, o típico, non? Colles unha mala racha, a xente un pouco deixa de ir ao campo porque estás acostumado a estar nunha categoría bastante boa a nivel galego. E bueno, pouquiño a pouco subimos primeiro de primeira regional a preferente no ano do Covid, que se parou, e logo, bueno, logo houve aquela liga de 2 meses que, bueno, que competimos ben, e o ano pasado sí que estivemos pola parte de arriba, pero notábamos que igual sí que nos faltaba un pouquiño máis para estar con eses equipos como Arteixo, Paio Saco ou incluso Sarriana o ano pasado, para estar, digamos, aí pelexando polos de arriba, non? E, bueno, este ano sí que tiñamos un equipo para estar pola parte alta, conscientes de que había 3 transatlánticos como son Boiro, Noia e Sarriana, con igual plantillas igual máis completas que a nosa, pero, bueno, xa se sabe como é o fútbol, non? A verdade é que tivemos altibaixos durante o ano, sempre se explicaba que, bueno, que o que estivera ben ao final normalmente, pois tanto por arriba como por abaixo soe elevarse ese obxectivo, e, bueno, a verdade é que levamos 19 xornadas, 16 victorias, e só perdemos en Boiro, e, bueno, contentos e sabendo que non está feito e que o partido de Rianxo vai a ser un partido moi complicado, como foron estos 2 partidos, non? Sabemos que, bueno, non se xogan nada, o Mugardos non se xogaba nada tampouco, o Residencia fai 15 días non se xogaba nada, e costounos moitísimo, non? Entón, bueno, vamos ca ilusión, obviamente, témolo na man, dependemos de nós mesmos, pero tamén ca responsabilidade e ca idea de que non vai a ser fácil. Non se xoga nada o Unión, pero é un equipo que na segunda volta mellorou moitísimo as súas prestacións, non? Sí, a verdade, Unión pues, igual pagou un pouco a nova categoría, sobre todo na primeira volta, logo sí que a raíz de unha victoria que teñen na casa co Boiro encadenan moitas victorias, sobre todo na casa, e, bueno, estiveron enganchados ata o final, ata a semana pasada. E, bueno, sabemos que ali en Rianxo son moi fortes, sabemos que son veciños de Boiro, a ver,
nesta xornada sempre igual hai algún aliciente de outros equipos que lle pode interesar, e, bueno, nós obviamente temos que ir ca mentalidade de ir a gañar o partido. E, bueno, todos sabemos o que é un partido de fútbol, non? Poden darse situacións que te podan penalizar ou, bueno, nun partido pode pasar de todo. Esta é a grandeza deste deporte e, bueno, afrontamos a semana ca mentalidade que vai a ser difícil e que temos que sair a gañar para poder conseguir o objetivo. Foi unha semana de traballo diferente, especial, o adestrador ten que facer algo diferente para tratar de frear os xogadores ou de aplacar o posible nerviosismo que poda haber no cadro de xogadores? Sí, quizáis sí que un pouco diferente, só adestramos o martes, adestramos hoxe, pero un pouco diferente no senso en que bueno, que igual máis parte do adestramento foi un pouco charla miña, non? De cara a ese partido, que hai que ter unha certa personalidade, menos carga de traballo, porque ahora xa na última semana o importante é chegar fresco o domingo, e, bueno, un pouco traballando tamén, facendo o mismo que facíamos as semanas anteriores, falando do rival, falando das posibles debilidades, tamén dos bons mecanismos que teñen no xogo, e, bueno, sí que vai a ser menos carga, digamos, física. Igual mañán sí que incido máis en falar con eles, en ter tranquilidade, en ir dende o primeiro minuto a polo partido e non esperar xogadas que te podan penalizar, como che dixen antes, pois posibles expulsións, poñerse en leas con rival, que tamén pode incitalo a disputar máis o partido. Bueno, as típicas cousas que din os adestradores, incidir tamén, como che dixen antes, tamén no balón parado, que facemos os venres sempre, e, bueno, sabendo que temos un grado de responsabilidade alto, como dicías antes, fai moitos anos que o Betanzos non ten esta posibilidad, pero tamén ca cabeza fría de ter personalidade nestes tipos de partidos. A Liga estivo emocionantísima por arriba, houve moitísima igualdade con eses 4 equipos, con Sarriana, Betanzos, Boiro e Noia loitando. É certo que a partir de aí sí que houve outro chanzo, non? De igualdade, estivo moi rota en dúas partes, non? Sí, a ver, eu creo que salvo Sarriana, que foi un pouco o equipo que máis, digamos, manteu o nivel, non? Sempre estaba polos postos de arriba, ainda que agora ao final parecía que sí que se deixaban máis puntos do normal. Tanto Noia, Boiro como a nós tuvemos altibaixos, non? Nos 10 primeiros partidos gañamos 9, parecía que sí que éramos candidatos, logo hai unha xeira de perdemos 5 partidos seguidos e logo collemos esta boa racha, non? O Boiro igual, tamén tivo aí unha mala racha e agora leva, creo que 8 vitorias dos últimos 9 partidos e o Noia sí que empezou a pinchar agora ao final, non? A ver, nós igual sempre estuvemos a unha distancia prudente, é complicado psicolóxicamente falar co xogador cando estás a 10, 11 puntos de equipos como Sarriana ou Noia que fallan moi pouco, tenlos psicolóxicamente dentro dos partidos, non? Porque hai unha ventaxa moi grande. E sí que cando estábamos a 5 ou 6 puntos tiñamos un calendario agora ao final, tiñamos que viaxar a Boiro, tiñamos que viaxar a Noia, tiñamos que viaxar a Sarria, tiñamos que ir a Dubra, que daquela tamén era un equipo que estaba na zona alta, entón o calendario tampouco se presumía moi bo para nós, non? Tivemos a suficiencia para gañar en Sarria, para gañar en Noia, en Boiro sí que perdemos o partido, e, bueno, como lles dixen xa no mes de xaneiro, decembro, o que este mellor ao final, sempre que non houbera unha distancia insalvable, pois era o que se podía elevar o gato a auga, non? Tanto por arriba como por abaixo, históricamente así. Sí que tivemos altibaixos, salvo creo que a Sarriana, que sí que foi máis, digamos, tivo unha xeira máis boa de resultados durante o ano e non tivo altibaixos, e, bueno, creo que é merecedor desa plaza de ascenso. Anxo, Antón, todo voso. Boas, mister. Eu teño dúas. A primeira é falar un pouco do que son as lesións nunha liga regular. Dende que estivemos neste programa con Juan de Dora, falamos moito, temos bastante bo rollo. Por se a xente non o sabe, el sufriu unha lesión grave que lle impediu competir neste treito final do campeonato. E malia ser o segundo máximo goleador da Preferente Norte, só superado por Pedro Veda por un gol, el di que ás veces custalle sentirse parte deste éxito do Betanzos. Así que a miña primeira é que lle convenzas a él de que él tamén ten parte de culpa deste Betanzos. Bueno, é unha cousa que xa falei con él, a
ver, eu sempre lle digo, se el non é parte deste éxito, habendo marcado 21 goles, pois eu creo que se alguén ten igual parte de culpa, ainda que isto é un equipo, pois en un tanto por cento moi alto ten a él, non? Está claro que, bueno, tamén foi un hándicap para nós, porque igual a diferencia dos outros 3 equipos que están aí arriba, sí que tiñamos igual unha plantilla máis curta en certas posicións, bueno, perder o teu pichichi faltando 7 jornadas con todo por xogar, pois foi un hándicap para nós, pero bueno, que Juan é un pouco é un pouco especial, sí que mo comentou, dixen, bueno, que parece que agora xa non son parte do equipo, obviamente se ao final se consigo o obxectivo, obviamente somos todo parte de culpa, pero el máis por todo o que aporta, non só cos goles, que sempre dixo, non? Juan é o noso xogador franquicia tamén polo que fai sin balón, non somos un equipo que presiona moito, bueno, un xogador que foi, se ao final consigo ese obxectivo, foi clave nesta xeira. E a segunda brincadeira total, obrígame o teu amigo compañeiro Peli a facercha ritual de desconexión de Noé López os domingos pola noite despois de gañar un partido. Espero que sexa escoitalo contraataque. Aí, obviamente, a ver, eu con Peli sí que coincido en algunha tertulia noutra canle de radio, bueno, falamos aquí do Deportivo, aquí nunha canle da Coruña, e, bueno, sempre sae ese tema, non? Eu sempre digo o mesmo. A ver, eu como adestrador, obviamente, cando gaño, sí que me gusta celebrarlo, aínda que o domingo non é un día como pode ser por a semana, pero sí que, bueno, tomome algún capricho de sair por aí, o que antes facía igual en outros días que non eran o domingo, fago o domingo, sempre que gañe, cando non gañe, pois é todo o contrario, claro. Antón. Sí, que tal, mister? Eu teño unha preguntiña tamén un pouco do que falaba anxo, non? Desa sección na que estivo Juan de Dora, que foi alá polo 6 de outubro, despois de comenzar a Liga con 4 vitorias nos 4 primeiros partidos. Dixo Juan nesa entrevista que o obxectivo principal era a permanencia e a partir de aí ser regulares. Non sei como explicas pasar de convencer dese obxectivo principal que tiñan da permanencia a estar a un puntiño de quedar un obxectivo moito maior como un ascenso a terceira división. A ver, o que está claro é que o Betanzos dende o inicio desta liga, o ano pasado fomos cuartos, ainda que estábamos como dixen antes, tiñamos unha certa deficiencia con esos 3 equipos que sí que loitaron polas 2 plazas, pero o obxectivo era estar pola parte alta e igual, se estábamos fortes ao final ou se se daba a circunstancia como ao final se deu, pois poder competir para chegar ás últimas jornadas con obxectivo de poder subir, pero obviamente sabendo os equipos que había e as plantillas que había destos 3 equipos que están con nós, pois bueno, era complicado, non? Que bueno, que Juan diga en outubro que o obxectivo é non descender, bueno, a ver, está claro que se estiveramos na parte baixa sería non un fracaso, pero unha decepción. Pero tampouco tiñamos, digamos, un obxectivo moi claro o que era ascender, non? Non sobre todo por nós, senón por, como che dixen antes, os equipos que había e a competitividade que había nesta liga, non? Por certo, Toni, se me deixas un momentiño, falaba antes o míster dos alicientes que poida ter o Unión, publicou Cruzadas Boirenses, a bancada de animación do Boiro, que lle promete un churrasco Unión, así que dame a min que vai ser un duelo churrasco contra tortilla, un pouco o derradeiro partido. Nós somos moi do Unión, é o noso equipo polo noso compañeiro que non está por aquí, está por aí facendo outras cousas, Xavi Collazo, somos moi do Unión, pero tamén fomos moi do Betanzos. En este caso, pois mira, o Unión non se xoga nada, pois entre o churrasco e a tortilla, calquera das dúas cousas me vale a min, por lo menos. A ver, eu sempre digo o mesmo, non? O sea, eu, por exemplo, ano pasado houve xornadas no playoff que o Betanzos xa non tiña opcións e obviamente son competitivo 100%. Entendo que os equipos que non se xogan nada, como neste caso Unión ou, como che dixen antes, o Mugardo, ou Residencia, que foron os últimos, que irán competir. Ninguén sae un campo de fútbol, digamos, deixándose ir, non? Bueno, eu falaba de alicientes de outro... parece que é un tabú, non? Falar, a ver, eu fui xogador toda a vida, alicientes por gañar, non sei porque hai xente que ten como unha especie de tabú en dicilo, sempre o soubo, non? Por gañar, falo, bueno, non me parece mal, Digo, se ti xogas contra un equipo que non se xoga nada, hai outro equipo que igual ten interese
bueno, pensa que igual con ese aliciente, e non falo de churrascos, pensa con ese aliciente, e non estou dicindo que o teña, estou dicindo que hai a posibilidade que o teña, non estou asegurando nada que eu non sei, pero bueno, non sei por que tabú, o sea, eu xoguei moitísimos anos ao fútbol, e chegando ás derradeiras xornadas, pues, bueno, sempre tiñas algunha cousiña por aí, ¿no? De todas formas, se loitar churrasco contra tortilla, eu elexiría un pouco a tortilla. Vai estar pendiente o míster do que acontece nos outros campos. Xa sei que me vas decir que no, pero do que pasa no Vitoria, Noia e no Boiro Montañeros. Vouche ser sincero. Obviamente, non sei, a semana pasada sí que tiñamos un grupo de WhatsApp onde dixemos que igual se había un gol, pois se poñía e tal. Obviamente, sí que che sona o móvil e podes mirar. Vouche ser sincero, solo miraría os resultados dos outros partidos no caso de que nós tiveramos un resultado que non nos parece, que vaya desperdendo, obviamente, non? Sí, por exemplo, que é o único resultado que non. Porque si, a ver, non sei se vai a pasar esa mesma cousa que a semana pasada no grupo de adestradores, que sí que poñíamos, digamos, cando houvese un gol, e senón o típico que miras en fútbol, como van no descanso, non? Pero eu creo que se che sou sincero, solo miraría no caso de que o noso partido fose mal. Noé, moitísimas grazas e sorte por este domingo. Unha aperta moi forte. Boa noite. Aperta moi forte a vos e moitas gracias por todo. Compañeiro Sanxo Antón, ademais dese partido do Unión fronto ao Betanzos e dos outros partidos nos que se xogou o ascenso na preferente, que máis queredes destacar? Que máis encontros destacamos desta xornada que ven por diante? Pois, Toni, na preferente sur queda por saber a Copa do Rei. Por ese terceiro posto, na que hai 5 xornadas, o xuvenil de Ponteareas tiña 11 puntos de vantaxe co Céltica, e malia iso o equipo de Luís Carro pois chega con opcións de conquerir ese terceiro posto. Se o Céltica gaña ao Pontevedra B e o xuvenil perde na Bouza diante do Umia, os da Illa de Arousa serían equipo da Copa do Rei pola banda da preferente sur. Bueno, pois mira, ainda queda algún aliciante. Ese na preferente sur, ti, Anxo, que partido destacas? Pois eu quero dar conta dos partidos da fase de ascenso a preferente. No norte, semifinais Flavia, Lalín e Negreira e Ume Deportivo, partido único. E no sur, eliminatorias a ida e volta, Monterrey, Atlántida, Matamá, co 2-1 na ida a favor do Atlántida Matamá, e Belle Ponte Calderas co 0-2 a favor do Belle do partido de ida no Chanda Barcia. Lembremos que só un pode ascender en cada grupo. Algo máis que apuntar ou podemos ir coa quiniela? Podemos ir coa quiniela, por fin. A ver, veña, ilustrádeme, porque eu teño a sensación de que tive moi bo tino a pasada semana. Pois mira, non ahora van a dicir, no, acertache dúas. Non a publicamos en Twitter porque sabemos que andas pendente, así non había filtracións da masterclass que fixeches en solitario. Redobre de tambores, 13 acertos. 13. Creo que se fallaches. O Lugo, fallei o Lugo. Creo que se fallaches o Lugo e o Ribadumia. O Lugo seguro que o fallei, ese sabía que o fallara. Tiña a sensación e non erraba de que acertara moitos. Bueno, hai suertes na vida, home. Bueno. A redacción do contraataque que empata con Antón Vieites na xeral con 3 puntos, como cambiou o Couto. Escoitade moa cousa, que tome nota Pedro Pablo por onde ande, que sempre di que acerta el todas, que as acerta el todas. Que tome nota Pedro Pablo, que 13, pareceme moitas. Que presión para esta semana. A ver, veña, va. Unha mágoa que só quede unha xornada, porque a cabeza hai un empate na xeral no máis alto con 4 puntos, sumades o terceiro, só podería desempatar no caso de que ningún dos de arriba sume. Bueno, a ver si teño a mesmo non é xornada fácil tampouco, No, hai un resultado que é o máis complicado para min de toda a temporada. Pero bueno, a ver como se dá. Veña, va, cando queirades. Bueno, pois outro que non é nada sinxelo, Cádiz-Celta. Cádiz-Celta, vou apostar por un empate. Un empate no Cádiz-Celta, veña. Burgos-Lugo. 1. Pontevedra Deportivo. 2. Racing de Ferrol, Celta B. E que lle poño aquí. Espero que perda o Linares. 1. Veña, espero que perda o Linares. Tarazona-Compostela. Non o teño claro. Ao final dos 90 minutos, Ao final dos 90 minutos. 1. Pero pasa o Compos, pero pasa o Compos sufrindo, pero pasa o Compos. Ourense Beasain, 1.
Seguimos co Racing Vilalbés a calzada. Home, terei que poñerlle un empate como moito para poñerlle un 2 a próxima semana, ou que me saiu ben, así que vamos a poñer un empate, veña. Vitoria Noia. Vitoria Noia. O Vitoria ganou ya Sarriana, Vitoria Noia. Vitoria Noia. Empate. Tortilla ou churrasco? Veña, tortilla, revés. poño un 2, tortilla. Eu creo que vai ganar o Betanzos, que se xoga moito. Boiro Montañeiros. Umia Xuvenil de Ponteareas. Umia Xuvenil de Ponteareas. Eu creo que pode ser un empate. Céltica Pontevedra B. Veña, gaña o Céltica. Eliminatorias para quedar os a preferente Flavia Lalín. Aquí é un pouco así Ao final dos 90 minutos tamén, que no caso de Flavia de empate, Lalín. 2, veña. Negreira Eume Deportivo. E rematamos co Depor Cacereño. Veña, un. Non teño a sensación de ir ter tanto tino como a pasada semana, pero bueno. É o que hai. Nunca se sabe, nunca Xa se sabe. verá, habémoslo de ir vendo ao longo dos días. Bueno, compañeiros, unha aperta. Moitas grazas, vale? Falamos los xoves. Unha